Xa digo porque sei que é un esforzo sairoche da lareira co frío que fai, pero imos un pouco aproveitalo para que esta xornada pois sexa de verdade ainda máis fermosa. Sempre que celebramos a vida dunha criatura, neste caso un libro, pois é algo maravilloso, porque estamos celebrando que o mundo sigue medrando, que, como decía Díaz Castro, estamos deixando un mundo máis fermoso do que recibimos. Podíamos falar hoxe moito, pero xa debimos seguir atopándonos aquí noutros espazos dos Vilares, pero este ano pasado, que queremos alongalo, o ano Díaz Castro non ten por que rematar o 31 de decembro, continúa. Mesmo este ano imos celebrar os 25 anos do seu pasamento, da súa morte. Pero, ademais, dixo todo o país e fora, noutras latitudes, que o poeta dos Vilares é un manancial de recursos, de emocións e de delicias. Eu a ver se algún día o sei escribir e, sobre todo, se o sei dicir. Asistín a máis de 100 actividades en toda Galicia e fora, sobre todo colexios, e alucinei con que ilusión as rapazas e os rapaces cantaban, lían a Díaz Castro. Entón non hai que parar esa explosión de beleza, esa explosión de emoción e de sentimento. Preguntáronme moitas veces por que o éxito do ano Díaz Castro. Eu penso que é porque foi un poeta agradecido coa vida e agradecido cos Vilares, donde naceu. El que podía falar de Madrid, do seminario, de Mondoñedo, de Vilagarcía, de Suecia, de Holanda, porque dominaba eses idiomas, realmente o que falou en Nimbos foi dos Vilares. É verdade, e tamén o teño falado con algunha veciña e veciño daqui, é verdade que non utiliza a palabra, non lle gustaba a Díaz Castro utilizar os nomes. Quería que os que o lésemos descubrísemos que estaba falando dos Vilares. Esa é a grandeza da poesía. Esa terra sucada, esa terra achaiada que fala el, pois é os Vilares. Entón, xa digo, ese leito ten que axudarnos a seguir emocionándonos e a seguir sentindo que fermoso é nacer nos Vilares, nacer nesta paisaxe, ter os antepasados que tivemos e que temos. Eu penso que ademais é o máis grande dunha persona. Despois cada un fai o camiño que lle parece, pero iso vai con nós. Somos o que somos gracias aos que nos deron a vida e nos la deron aquí. E hoxe, froito tamén desta emoción, presentamos esta criatura de Jaque. Facémolo, xa digo, con todo o entusiasmo. Naceu xa no 2014, ainda que o presentamos hoxe, como cando se bautiza, ora xa se bautizan un ano, etc. Bueno, cada un está ben. E o libro tamén, cando nos dou a gana, pois o presentamos, pero xa naceu o ano pasado. Entón, xa digo, é un libro de Xacobe que nace tamén na estela que nos deixa Díaz Castro, que seguimos celebrando e vivindo. Incluso hai coincidencias. Por exemplo, fala da noite, do río. Para Díaz Castro a vida e a poesía era como un río. Dixo moitas veces, a comparanza, incluso hai un poema que se titula así, como un río. Os ríos daqui. E tamén Xacobe pois volve tamén sobre eso, sobre o río. Tamén hai coincidencias ata de algún escritor, acabo de ver aquí, Rimbaud, que é... Rimbaud e Walt Whitman, que son dúas influencias moi grandes para mí, porque son dos poetas que máis me influenciaron a hora de... E a Díaz Castro tamén. Tamén o nombro nun dos poemas, efectivamente. Entón, quer dizer que hai coincidencias normal, os dous son dos Vilares. E non é porque este aquí agora queira gañar
a confianza de ustedes, senón polo que dicía antes, que o leito onde un nace pois axúdanos a ser mulleres e homes con unhas cualidades, con recursos e cun xeito de ollar e de mirar a vida. Entón aproveito para felicitalos por Xacobe, pero tamén por Díaz Castro, porque eu tamén a esta altura xa vou vello, pois tamén me dou conta que somos o que somos gracias á xente que nos rodea. Ende xamais somos capaces de valorar como é de vida e de apreciar o ben que nos fan as persoas que conviven con nós. Entón, os vilares, ustedes, as veciñas e os veciños, pois teñen moito que ver con todo o que está acontecendo alrededor de Díaz Castro e hoxe tamén de Xacobe. Xa digo, o ano pasado ele era da Comisión de Festas con as compañeiras que andan por aí e xa celebramos actividades tanto no San Vicente como na Pascua. E penso que imos seguir un pouco celebrando porque vale a pena. Certamente non é un beneficio económico, pero sabemos que para ter saúde convén celebrar e vivir estes momentos de ledicia, estes momentos de recoñecer que temos con nós mulleres e homes como Xacobe que son capaces de crear, son capaces de compartir con nós a súa arte. Se cada hai aquí, supoño que habrá algún que tamén fai poesía na intimidade, que non nos enteramos, pero el ten esa coraxe, esa valentía de compartila neste libro con nosotros e nosotros. Ia estar aquí, pero ían estar por razóns, pois non están, por exemplo, Cascudo, que tamén é daqui, de Malde, pois porque está celebrando tamén outro nacemento do seu fillo Omar, tamén para celebrarlo aquí na parroquia. E logo Ana Nimbos, Alba Nimbos, que fai os debuxos, Cascudo o epílogo, o prólogo fixo Marica, pero bueno, vai falar de todo isto que é o que ten que falar e xa me estou pasando aquí Xacobe. E logo tamén está con nós Joan Luis Tomé Sangiao, que tamén o coñecedes, que a parte de arquitecto, pois debuxa e tamén fai arte, a fotografía, perdón, fai fotos, debuxar tamén. Fai tamén estas fotografías que transmiten coa imaxe, pois esa emoción, eses flashes, eses golpes de luz que son os versos de Xacobe. Tamén temos que felicitarlo porque de verdade captou e percibiu a emoción estética, as ensoñacións de Xacobe e transmítenos, como fai Alba cos debuxos, transmítenolas pois coa fotografía. Estamos a falar pois de un cúmulo de artes que nos van a axudar cando leamos o que non o leu este libro, pois a ter pois máis felicidade e sobre todo máis satisfacción de ver como o noso mundo vai medrando en beleza, como decía Díaz Castro. E agora, despois vai ter tamén tempo para facerlle preguntas, vai falar algo. Agora o autor, vale. Pois moi boas tardes, a verdad que estou sorprendido da expectación que causou a publicación do meu poemario. Non esperaba ter aquí tanta xente aquí por un motivo que eu considero que é un bon motivo, pero bueno, a día de hoxe a poesía está claro que non é o xénero máis popular que se poida dicir. Hai cousas moito máis populares como pode ser unha película de cine, unha teleserie, mil cousas, e sin embargo ver aquí tanta expectación de xente por un poemario, pois, a verdade que se agradece. Moitas gracias pola asistencia. E tamén quería dar as gracias aquí a Alfonso, o coordinador de Xermolos, como sabedes todos, que sin el non houbera sido posible para nada que eu estivera hoxe aquí sentado presentando este poemario.
porque gracias ao seu apoio, o de Marica Campo tamén, que foi unha persoa que me tirou moito para diante, que me dixo, o sea, eu a través dela publiquei varios poemas na revista Xistral no ano 2012, no ano 2013, e, bueno, viu algo aí a ela que lle despertou, que dixo, bueno, pois aquí hai algo de talento, bueno, gustaronlle, vamos, en definitiva, e díxome, falando así con Alfonso a mediados de 2013, máis ou menos, pois dixemos, xa que é o ano Díaz Castro, no 2014, pois sería unha boa ocasión que pudiéramos tirar para diante con un poemario de outro Vilareo e tal. Bueno, tuve a sorte ou a fortuna de que me escolleron a min para este pequeno proxecto, a verdad que estou moi agradecido. Bueno, vou un pouco a explicar o proceso de creación de Delta. E nada, bueno, a cousa era un pouco a raíz de cando eu era novo, empecé a ler, que era algo que estaba... Cando eres pequeno, tes 8 ou 9 anos, empezas a ler, estás aí encerrado como no teu mundo, entre paredes dunha habitación, e empezas a ler, é como algo que me fascinou desde o primeiro momento, porque como empezas a vivir como 1000 vidas, sabes? Estás aí encerrado na tua pequena vida, de repente despertas a lectura, e é como que empezas a vivir outras vidas, e eso, a raíz deso, empecé a escribir, foi como unha cousa natural, como unha cousa leva a outra. É como, claro, empezas a vivir iso da lectura que te transmite tanto, e aí despertou o meu interés pola escrita, que foi, lembro de feito o meu primeiro poema que eu escribín así coa idade de 9 anos ou así, máis ou menos. Ainda de feito, ainda o teño aí guardado, aí nun pequeno refuncho aí do escritorio e tal. E nada, despois aí xa a partir da adolescencia foise un pouco como incrementando o meu interés así pola escritura. Foi algo que vin eu que era, ainda que non vivira deso, pero era algo que me despertaba o meu interés. Decía, pois mira, isto é algo que a mí me gusta, tal, no que me sentía cómodo escribindo, tal. Era a miña idea, a maneira na que eu transmitía mellor as miñas ideas. E pouco a pouco fui desenrolando esa actividade de escribir os meus pequenos poemas así no meu tempo libre, claro, eu dedicábame a estudiar e tampouco era que tuvera moito tempo, pero bueno, escribía así os meus pequenos poemas de vez en cando, tal. Despois, máis adiante, fun á universidade e tal, e xa, claro, teste que dedicar aos estudios e valo deixando un pouquinho de lado, pero, ainda así, en ratos libres sempre me dedicaba a escribir algún poema así solto, e foi como un pouco a xénese, o xermen deste Delta que tedes aquí, que estou presentando hoxe, porque neste Delta hai poemas que van desde o ano, o máis antigo é do ano 1994. De feito, dateino, porque era o máis antigo de todos, puxo en setembro de 1994, que é un poema que falo sobre a Terra Chá. Un poema tamén un dos que llegaron con maior cariño, porque é un dos meus primeros poemas. E despois xa, claro, empecé xa como deixei o tema dos meus estudios de psicología, empecé un pouco o tema das feiras, das antigüedades, do negocio familiar, entón vas deixando un pouco de lado o tema de escribir poemas un pouquinho así máis apartado, pero de todo sempre tiña así un pouco como presente. En ratos libres sempre igual escribí algún e tal. De feito enviei varios poemarios a algún concurso, pero bueno, como non ganei, nin me deixaron máis nada, nin me recibín contestación, pois a cousa foi vala deixando así un pouco de lado e tal. Despois, como vos contaba antes, a raíz dunhas conversas aquí con Alfonso e con Marica no ano 2013, foi como algo que me deu máis iniciativa a poder seguir, a poder preparar este poemario. Bueno, que vos iba a decir, estou un pouco nervioso, teño que disculpar, porque non estou feito este... Bueno, basicamente, despois o poemario artellei un pouco así en varias seccións, para explicar un pouco, para que tuvera un pouco de sentido, e é como ven a decir Cascudo no epílogo,
pois que é como unha antoloxía do vídeo, como un repositorio de experiencias. Entón, para que tuvera un pouco de sentido, partei a través de varias seccións. Entón, por exemplo, nas seccións Fervenza, Reumuiño e Remanso, pois nesas falo especialmente así de experiencias, da experiencia amorosa ao longo da miña vida, das primeiros amores de xuventude, despois tamén de outras relacións que foron vindo, bueno, que conforman un pouco ese tipo de poemas desas seccións. Despois tamén teño outra sección que é a sección Manancial, que como ben di Marica Campo no prólogo, pois fala sobre a metaliteratura, que tratarei así un pouco do arte de escribir, do que é falar sobre o propio arte creativo de poder escribir os poemas e tal. Outra sección que tamén ten o poemario é a sección Curso, que aí xa falo un pouco máis da miña vida no que é na aldea, a miña vida realmente, porque eu realmente, desde que vim da Coruña no ano 1987, ou 88, pois xa prácticamente residín aquí no que é nos Vilares, casi que o resto da miña vida. Home, con distintas así tal, pero basicamente residín por aquí. Entón, a sección Curso fala un pouco así da miña vida na aldea, no que porque me sinto moi identificado co rural galego, a verdad que é algo que me chega moito. E gustame defender o que é a cultura do rural galego, o noso idioma, o idioma galego, que era algo que eu tiña moi claro desde un primeiro momento, que este poemario, se algo tiña claro desde un primeiro momento, e deixo claro aquí na entrevista que me fixeron no xornal Terra Chachá, que o tedes aí, se algún o queredes ler, hai varios xornais por aí, que agradezo moito ao director do xornal, que estive onte precisamente con ele, me agasei con varios exemplares, que podedes vos informar aí. E xa explico aí que un das miñas bases, sendo consecuente comigo mesmo, que sempre fui unha persona que me expresei e escribín sempre en galego, pois era que este poemario fora totalmente escrito en galego. E así é. E iso ten un pouco que ver coa vida no rural galego, porque, por exemplo, nas cidades xa a xente tende máis a falar no castelán, non sei o motivo, porque realmente se vas á cidade da Coruña, pois moita xente fala en castelán. Pois igual atopaste o 70% da xente que fala en castelán. E diste, por que? Se Galiza a Coruña pertenece a Galiza. Igual que Guiteriz ou Lugo ou pertenecen a Galicia, pero bueno, é así, non sei. Falta de amor propio. Sí, parece que é como que o teñen de menos, ou non sei. Falta de amor propio. Eu creo que falta eso. Aquí, como ben di o meu compañeiro Juan Luis, debe ser falta de amor propio, de ter orgullo e apreciar o teu. Que é algo que botas en menos ese tipo de cidades, a veces distintos, porque non se traslada eso, o que vivimos aquí no rural, a forma que temos de falar no rural, porque non se amplía e se traslada a toda Galicia. Pero bueno, así está. Eu creo que é algo que ven de Antergo, como que temos aí esa cousa, non sei, un prexuízo de... Bueno, e non me estendo máis. E estaba falando da sección Curso, que falo da miña vida no rural, non vale? E despois hai outra sección no libro que é Meandros, que aí falo un pouco, é como, claro, o meandro do río é cando fai un recoeco e tal, e se dispersa un pouco o río. Pois aí onde me disperso é un pouco, pois é no meu amor ao mar, por exemplo. Nesa sección falo un pouco do meu amor, sempre me encantou o mar, o mundo da praia e todo eso. E tamén falo un pouco, ainda que parecen cousas antagónicas, do mundo das festas, porque é algo que tamén sempre vin, así, as festas, sair de noite, incluso nunha ocasión tuve así un pub tamén a medias, que xisto nem, bueno, entón, todas as experiencias que che van chegando, porque eu son un poeta, ou unha persona, por fin, non me quero calificar de poeta tampouco, que sempre, como digo aquí, nesta entrevista, que me nutro así de sensacións que me xurden de xeito espontáneo. Tanto pode ser, pois, igual, pois, paseando pola beira do mar, como na barra dun pub, como... Incluso, ten pasado de estar correndo polo monte, porque quen me coñece sabe que me gusta practicar atletismo. De feito, este ano 2014 foi un ano moi intenso para mí, porque tuve funda comisión, como ben dixete, e preparei 2 maratóns e correndo. Preparei este poemario, estuve moi cousas as que atender. Incluso, claro, para preparar un maratón hai que facer moitos kilómetros. Lembro de, claro, tiña todo eso na cabeza. Foi un ano que tiña moi presente o proceso creativo deste poemario, entón estaba moi sensibilizado a calquera cousa que me chegara do exterior para poder
estaba aberto a calquera experiencia, a calquera proceso creativo. Entón, a veces iba correndo polo monte, e claro, para entrar un maratón e correr moito. Entón, vas polo lobo para Montouto, por onde se inspiraba Díaz Castro, e iba polo lobo, estaba correndo e tal, e igual quedabanme 15 km para volver para casa, e viñase un verso a cabeza e dicía, joder, este verso que non ven aquí nestas estrofas e tal, e iba, ao mesmo tempo que iba correndo, iba compoñendo a estrofa, tal, e iba pensando, teño que lembrar para cando chega a casa, chegar e trasladalo ao papel, que non se me vai na cabeza. E claro, sí, no, tal cual, iba aí pensando, Dios, que non se me vai na cabeza esta estrofa porque teño que chegar a casa e calcala aquí no papel tal cual levo na cabeza. Porque a mí a sensación de estar en contacto coa naturaleza é cando máis me sinto así como influenciado para poder escribir. Non son o típico que igual me poño en un escritorio e poño o bolígrafo para fora, non, así non. Eu son máis de estar así, non sei, ao aire libre, e entón acabo máis a escribir. En ese sentido, pois, bueno, estábamos falando da sección está meandros, e ao final fume polo meu meandros, e ao final vai contando o tema este de maratón. Bueno, e despois outra das seccións é a sección afluentes. Na sección afluentes, pois son un pouco aí falo das cousas que enriquecen a miña vida, que, bueno, non só a miña, supoño que a de moitas persoas, porque aí falo de literatura, falo de música, falo dos deportes, incluso, tamén. Eu creo que son cousas que a calquera persoa con un pouco de sensibilidade que lle despertan cousas que poden dar pé a creatividade, non? Polo menos a min, é enriquecer a miña vida, polo menos a min a literatura e a música son dúas cousas para mí fundamentales. Eu, bueno, xa falando máis referente a mí máis en concreto, son unha persona que eu amo o rock and roll, vamos, son un devoto do rock and roll, entón, pois, para mí é algo que me enriquece, e incluso un dos meus poemas, pois, falo deso, o que se titula un arma de emoción masiva a teixo, e o título ven dun disco tipo moi ben sacado, ven un disco de U2. Pero falo da música en xeral, non só do rock and roll. Estamos comentando un pouco, en particular, pero aí nese poema falo en xeral da música. De feito, falo do folk e tal. E nada, a sección está afluentes, pois, estas cousas que, incluso tamén hai un poema que fala sobre o cine, que remítome a Marilyn Monroe, pero é como unha pequena metáfora para falar en xeral de todo o cine, claro, podría fazer un poema máis extenso sobre o mundo do cine. E, pois, teño outro par de seccións así xa para rematar un pouco, para non alargar moito isto, un par de seccións máis que do poemario, que non sei se algúns o lestes ou non. Unha das seccións, a penúltima, sería Ribeiras, que fala un pouco aí de cousas que non son cousas que son un pouco ao marxe da miña vida, pero que de todos modos que me sensibilizan e me tocan a hora de escribir, porque me transmiten emocións e sentimentos, cousas que me sensibilizan. E aí é onde está quizás a poesía menos intimista de todo o poemario. Os poemas máis de temática máis social, e aí, por exemplo, abordo a problemática do que para min, a ver, eu teño familiares en Xordania, entón, pois falo un pouco do problema de Gaza, do asedio que teñen os israelíes sobre a población palestina, que me parece un problema moi grave. Vamos, eu non sei, algo que me toca especialmente porque teño familiares palestinos que tuveron que migrar das súas terras a Xordania por culpa dese tipo de problemas. En ese poema en concreto falo un pouco dese tema. E extrapolando un pouco, o poema acaba coa palabra liberdade, e non só se refire ao tema en concreto de Gaza, senón me refiro á liberdade en xeral de todo, calquera problema que haxa no mundo, calquera tipo de sociedade ou de persoas que esteñan avasalladas ou oprimidas por xente que está en ribaderas injustificadamente, e ese poema refire un pouco á liberdade en xeral. Pero, bueno, circunscribo un pouco o poema en concreto, falo de Gaza, pero quero dicir que podes extrapolar a calquera civilización que esteña oprimida por outros que esteñan en ribaderas sin motivo justificado. Bueno, a sección destas Ribeiras falo, eso en concreto, en xeral, de temas alleos un pouco a min, pero eso, de temas sociales e tal. Outro dos poemas
non lembro agora, pero bueno, si eu boto aquí un vistazo igual sí que lembro. A ver falo un pouco neste Deusterecao e falo un pouco do mundo das drogas, que tamén por sorte algo alleo a min, pero bueno, puido ver a xente que me rodeaba, entón aí comento cousas tamén que e espero con este poema que vos transmita algo tamén. Tamén despois hai o poema aquí Requiem polo petroleiro, que, bueno, este non é tan alleo a mí, porque a verdad que estive cando foi o problema do Prestige, pois estuve recollendo chapapote na Costa da Morte, non sei que tampouco non é tan alleo a mí, que foi cando, bueno, primeiro foi o tema do marejeo no ano 92 ou 93, non, por aí. Que me lembro eu, se me permites, que era época... Eu xa estou casi seco. Que moitos de ustedes non saben é que Jacob e eu convivimos 2 anos cando estábamos na universidade. Entón, claro, eu vexo nesta poesía, vexo moitas cousas que eu vivín casi así, como en terceira persona, non? E lembro-me perfectamente o día do marejeo, porque nos estábamos levantando para ir á universidade, abrimos as persianas, puxemos as noticias e cando vimos o rollo que era na Coruña, estábamos vendo a televisión e o único que fixemos foi mirar así pola ventana e ver a fumareda, e ver a gran fumareda da supercidade. Si, fora unha cousa impresionante. Foi impresionante. Bueno, pues eso, ese detalle que acaba de aquí de compartir con vos, Juan Luis, pois este poema de feito escribino por aquela época, o sea, dalí a 2 anos, o sea, un poema máis ou menos do ano 1994, un dos poemas máis antigos que vai aquí no poemario, que escribino o rei do Occidente, do Marexeo, e pois engadín aí uns pequenos versos, porque como despois veo do Prestige, e eu sabía, que daquela non o sabía. Podíamos imaginar, pero non o sabía. Por desgracia, despois veo o que veo. Entón, añadinlle uns pequenos versos. Pero, bueno, son poemas un pouco así, esa sección que vedes que fala un pouco de temas que non son personales, pero que sí que che tocan a sensibilidade, porque claro, ti levantaste un día por mañá, como ben dixo Juan Luis, levanta a ventana do teu salón e ves ali aquela fumareda, e diste, ostras, están atacando a miña terra, están estropeando as miñas costas, están fastidiando a Galiza. De algún modo, seña por incompetencia, seña polo motivo que seña, por unha imprudencia, por que seña, pero ao fin e ao cabo, é algo que che dá, que como galego a mí me afectou. Sí, a verdad que foi unha experiencia moi traumática, tanto esa como a do Prestige. Bueno, e despois a última sección, a sección delta, ven a ser como unha reflexión final de todo o poemario en xeral, onde, a ver, este poemario é como unha especie de poemario río, articulado de xeito que o río é como ven a ser como unha metáfora da miña vida, que se vai enriquecendo de experiencias, están os meandros, están os afluentes, están as ribeiras, e ao final chega a un punto onde é o delta, que é como onde se depositan todas o delta, como ben sabedes, é onde desemboca un río que ten moito caudal, e aí é onde quedan todos os sedimentos e todos os residuos que foi levando o río ao largo do seu discurrir. Pois o discurrir da miña vida sería ese río, ese río poemario río, como unha metáfora, e o delta como a finalización desa etapa do río, hasta o punto que chegou a miña vida neste momento, e o delta sería como o punto final, onde se depositan todos os sedimentos, sería como o final das miñas experiencias, e é como a reflexión final do libro, que a última sección que dá título a todo o poemario xa. E, bueno, non sei que máis vos contar. Se queredes facer alguna pregunta, ou recito-vos un poemario, un dos poemas ou algo así, non sei, se vos parece. Ou Juan Luis que fale algo tamén. No, aquí basicamente o protagonista eres ti. Eu estou como o resto da xente acompañándote neste teu día, entonces, pues bueno, está ben que... No, está ben que... Estou moi agradecido que Juan Luis, porque cando lle ofrecí colaborar co poemario,
estuvo desde o primeiro momento... Sí, a ver, para min foi unha honra porque, a ver, Jacobo de sempre foi un dos meus millores amigos e que me viñera a pedir que colaborara con el pois co tema das fotos, pois para min foi unha honra e fíxome, a verdad que me fixo moitísima ilusión. Fíxome sentir, dixen, bueno, que se acorde de mí para o que vai a ser o seu primeiro libro de poemas, que é algo que supoño que ten que ser moi importante para ele, pois non, a min chegou-me adentro. Entón, o que fixemos, o plantexamento foi pois ver un pouco as fotos que eu tiña, porque eu empecé a facer fotografía en serio no ano 2003 aproximadamente. Empezamos a ver fotografías dende aquela época e Jacobo tiña a idea moi clara do que era o seu libro e do que necesitaba. Entonces puido coller algunha das antiguas, pero había outras que non lle encaixaban. Entonces díxome, estaría ben que fixerades algunha fotografía así a maiores e tal. Entonces, pues bueno, con bastante previsión, porque falácheme desto, pois casi con... Por setembro sí. do 2014, ou non, antes, agosto. Antes, sí, porque, por exemplo, lembrome que unha das fotos que necesitabas era dun boxeador. E digo, e onde coño fago unhas fotos dun boxeador? Sí. E curiosamente, tuvemos a sorte de que se organizou unha velada de boxeo xusto no San Xoán, era, non? Entón, é verdad que xo falamos ben antes, logo, vamos falar por maio, logo, porque estamos no San Xoán, é verdad. Entón, pois pidemos facer a foto aos boxeadores. E logo, pois, bueno, algunha outra máis que se estuvo facendo así a propósito para o libro, non? Entón, bueno, eu, como vos decía antes, estou aquí igual que a vos para acompañalo, para estar ao pé del na presentación do libro e realmente ele é o protagonista. Eu pouco máis vos teño que dicir. Bueno, gustouche moi agradecido que tú colaborar comigo neste proxecto. Espero que a xente que vos gusten as fotos que fixe aquí Juan Luis, menos unha que fixen eu. Que están aí na contraportada, que hai nomeadas, e hai unha que fixen. Todo hai que decirlo. Que non desmerece, que non desmerece. Os restos son deles. Hai 10 ou así, unha. Se o descifrarades un pouco, que entendedes gostades máis ese tema. Eu, eso sí, leí moito, sí, isto de que está falando. Bueno, algún xe lle preguntei de que vai, pero sí me gustaría que igual aquí públicamente. Vou vos ler logo un dos poemas máis... Sabes, o máis antigo que escribí? O sea, o máis antigo que escribí non, pero o máis antigo que está escrito neste poemario, que é o que está datado en setembro de 1994, que pertence á sección curso, e que falo, ademais, é como un pequeno homenaxe aquí ao director do xornal Terra Chá, xa que nos deu aquí uns bastantes exemplares do xornal. En este poema é como unha oda a Terra Chá, é como... Vamos, vou volo ler. Isto non sei se furro, non? Sí, non sei que non é igual. Eu non son moito de recitar, pero cuidado. Onde todos os insondables precipicios na xénese foron abortados, a promesa dun rubor eterno brande xa no último suco dun ceo a franxas incendiado. Xa morna e fumeante, bravía fértil como ninguna, Terra Chá, femia no altar dos séculos, baixo os brazos dun pálido arco da vella a fin namorada. Todo remata, o cantar da chuvia, o aire verde segado, dende o abrigo de 1000 cerros ondulados, 1000 ecos que no triángulo da tarde anuncian con retraso unha miríade de puñais ensanguentados. E así como as flores repousan mancadas, e na paz dos páramos voan mudos os paxaros, a inglesa filla do vello Gual dorme, só algúns regatos cabalgan desbocados. Porque xa esvaecéndose as tanxentes dun día amplo, recostadas nas palmas de poderosas mans e sobre os pinos degustando o xarope das copas, informes montañas de algodón, medrosas nubes en cinza molladas, cara a fin do verán voan libres.
Ao igual que a tormenta se morriñou na baíña ao leste de Malde, o mundo está calmo, calmo. Sobre os currais descende a modo o manto da madrugada. Pingan báguas polos dedos de ledicia, chora Cananseo Carballo. Non sei se con isto rematamos ou quere aquí Alfonso dicir unha última palabra. A ver se queren algo pregunta por aí, ou non sei. Se queredes que vos asine algún exemplar tamén non hai problema. Xa asinei, de feito, algúns antes de empezar o... Bueno, gracias por vir outra vez e por acompañar aquí a Xacobe con este entusiasmo e con este agradecemento. O vindeiro sábado imos facer o mesmo na Casa Habanera, na escola. Como esta tamén froito as dúas do traballo e da generosidade dos emigrantes daqui e dali de Guitiriz. Aquí veo a escola, a Conchada veo a escola Díaz Castro, ali na escola habanera de Guitiriz veo o primeiro recital de poesía en Galicia lá polos 80. Se queren vir, ali estarán, penso que sin problema, Cascudo e tamén Alba Nimbos, que son tamén veciñas daqui. Realmente nos Vilares notase nesta emoción, hai que se anima algún e algún que ten por aí guardado algún poema que non dá a conocelo. Hai artistas, hai creadoras, hai creadores e imos disfrutar deles. Entón xa digo, se queren, o vindeiro sábado a 7 ali na escola habanera, na Casa Habanera de Guitiriz. E darlle unha vez máis gracias a Xacobe por compartir con nosotros esta tensión, esta emoción, os seus sentimentos, o seu xeito de construir e de escribir. Gracias.